Antes a misoxinia era ese control, ese desprezo, ese silencio, sí? Ese home que chegaba á casa, pois, agotado de traballar, non estaba para nada e había que terlle todo feito. Isto era así, non se cuestionaba e incluso era desexable. Hoxe, a misoxinia disfrázase de vulnerabilidade e sensibilidade, sí? Pero sigue sendo ese control, ese desprezo, ese silencio. Esa vulnerabilidade, esa sensibilidade moitas veces é o medo ao compromiso, ese non están preparados, ese trauma de infancia, fálase moitísimo agora en redes do home de apego inseguro, encontras reels e máis reels de como ti, muller, tes que comprender iso e acompañalo, e aí, non? E de feito hai unha cousa moi brutal que é os homes de apego evitativo, e disto hai información cantaqueras na rede, que se alonxan de ti porque están moi namorados, é unha ferida de infancia, non? Que non te sosteñen porque a eles a emoción desbórdaos. E isto despois diste, pois son todos de apego evitativo ou como vai isto? Como funcionaría isto, non? Eles que che vai pedir hoxe un home? Ou xa máis que pedilo, que se dá por bo, non? Espazo para sanar, espazo en xeral, porque ele é moi libre, é moi independente para as súas afeccións, para as súas cousas, sí. E silencio, vanche pedir que respectes o seu silencio, como aquel home que chegaba e daba igual o que pasou na casa, nin como pasou o día a muller, porque el tiña problemas moi grandes e viña moi cansado de traballar. Pois hoxe o home sensible é un home que ten un discurso intelectual de certo nivel e ele está preocupadísimo por todos os problemas do mundo e pola súa vida, e polo seu de construirse, polo seu atoparse a si mesmo e por todo isto, e tamén garda silencio e ti debes respetar iso, non? Iso é un home sensible. E é desexable ese tipo de home, non? E aí é onde eu digo, o que fan eles é o de sempre, descoidarnos a nós. Mais ti, como tes que comprendelos, porque ti, que és unha muller tamén moi madura e moi libre, sí, ti xa non reclamas, ti xa non montas un pifostio, porque, a ver, tío, que chegas a casa e non me fas nin caso, non? Non, porque ti és moito máis que iso, ti non és unha muller tóxica, ti non és unha muller dantes que está todo o día queixándose da vida, ti non és unha señora que se sente e di, ai, é a primeira vez que me sento no día, ainda que así sexa. Ti és unha muller que se sente e di, uau, que día, canto me realicei facendo todas as cousas que fago do meu traballo remunerado e autocoidados para estar aquí estupenda. Porque xa non te queixas. Porque xa non tes, non te permites ti, non te das ti o dereito a queixarte. Daquela, non trata só de que eles nos descoiden nese sentido. É que o que se fai é un uso emocional de nós. Antes, ese home cansado chegaba e ti tiñas todo feito, non? A muller tiña todo feito, todo tal. E ela estaba contenta disto. E as mulleres tiñan fachenda de cousas como a que o seu home era o mellor planchado da volta. Levaba aquela camisa que daba justo vela. E sempre ia ben combinado porque lle escollía a roupa e mercáballe a ela e todo iso. Oxe isto xa o fan eles. E daquela hoxe ti, de algún xeito, as mulleres queren
que as precisen igual. E dan o sostén emocional, é un uso emocional. Que queren eles? Estar acompañados sen acompañar, ser comprendidos sen comprender, a veces sen sequera escoitar, nin importarse, non? Do teu estado emocional e afectivo, e queren ser queridos sen corresponder. Porque eles están moi ocupados nas cousas domes, que hoxe son, a veces, estas cousas abstractas e intelectuais e emocionais de homes modernos deconstruídos. E todo isto non deixa de ser machismo e misoxinia e as mulleres facendo o sostén, non? Ele, por exemplo, antes a muller ocupábase da casa, non? Atendía a casa e a familia, e hoxe ocúpase deso que podería, que quixen eu chamar así, o fogar emocional dos dous, ou o fogar emocional da familia. Sosteno a muller, poñendo as necesidades emocionais del, que son xusto ese silencio, esa distancia e ese estar contigo, pero desvinculado emocionalmente, sí? E isto sí que é como desexable. Está disfrazado de sensibilidade. E daquela é un home sensible. O seu silencio é introspección, cousas espirituais, as súas feridas de infancia, os seus dramas internos, que son moi importantes. Así como era aquel traballo remunerado antes do home, moito máis importante que o teu traballo da casa, que iso xa había que facer, hoxe tamén, el emocionalmente está por aí, e iso é moito máis importante co sostén emocional dese fogar, non? Ese fogar afectivo dos dous, fogar emocional. Que é isto? Como anotei? Sería unha nova forma de manter os privilexios. Sí? O feminismo fixo o seu, foi avanzando, fomos un pouco dicindo, hai que arrimar o ombreiro aquí, a carga de traballo, toda esta carga mental, non? Logística case da casa, e eles, pois foron entrando aí, máis emocionalmente, non se sosteñen sós. É un machismo evolucionado. O que quero dicir con isto é, ven os paisanos isto que fan? Este uso emocional que fan das mulleres? Eu digo que non. Por iso o expoño, non? Como discurso. Eu digo que non. Vían os nosos avós o uso que facían das nosas aboas. Chegar ali, a roupa a lavar, a ver, non hai nada para comer nesta casa, e ir ao armario e ter outra roupa ali adamada. Non o vían así. Era a súa forma de ver o mundo, de ver as mulleres e de ver como se vinculaban con elas, era isto era o correcto. Hoxe, tampouco eles ven que fan un uso emocional da muller. Simplemente é a súa forma de ver o mundo, de ver as mulleres e de ver a maneira de vincularse con nós. E que nos pasa a nós, mulleres? Que se non facemos un exercicio importante de análise dos nosos vínculos, pois tampouco o vemos. Tamén entendemos que eso é o correcto. E é o que digo eu. Home de alto valor. Anoteino así. Antes, que querían as mulleres? Un home de alto valor. Que gañase ben, sí. El marchaba a traballar, ela quedaba na casa, e el precisaba. Había que formar unha familia, xa se daba por feito, había que ter fillos e todo, e ela tiña fachenda deste precisar, non? Hoxe, o home de alto valor é un tipo sensible, deconstruído,
moi funcional, sabe facer de comer, merca a súa roupa e ten o seu propio estilo e ten ansia de tela aí limpa e ben coidada. Daquela, a muller encontra ese home que xa é funcional, xa o damos por bo, e ademais é sensible. Pide todo ese espazo, pide os seus tempos, sabes? É moi sensible, porque xa non che berra, xa non é así un arroutado. Ese silencio é unha forma de evitarte. É unha forma de estar contigo case alleo a ese fogar emocional, non? O que é o vínculo. E ao mellor ese paisano cocíñalle o seu prato favorito a ela, sí, pero emocionalmente non se sostén só. E ela está contenta porque o precisa, porque el precisa dela. Entendemos que isto é case unha parella ideal, na que ela sostén emocionalmente e aí encontra o seu valor, o valor, non? Que ten para el é, ao final, un acto de servizo. Que dixo coach, psicóloga. E isto é un machismo evolucionado e é misoxinia tamén. É non darlle á muller ese valor de ser humano igual que a ti no vínculo. Senón, antes era unha chacha propiamente dito e hoxe é unha coach. De algunha maneira, esa opresión co traballo doméstico, non? Esa explotación no traballo doméstico hoxe é unha explotación emocional. Eu vexo así. Ou só a min me pasou, pregunto, que un tipo marcha, porque claro, necesitan o seu espazo, e cando volve, contache uns problemas que só chos conta a ti, porque o entendes moi ben. Como se vir contarche os problemas fose porte a ti en valor, non? Eu isto contocho a ti porque eu en ti confío e ti sabes escoitar e ti enténdesme, sí? Como se isto fose porte en valor. Só a mí me pasou. O tipo que marchou comprar tabaco noutros tempos e volviu todo cheo de merda e daquela muller colle aí roupa no armario e colleu aquela roupa e foi na lavar ao lavadoiro e pensou, ves, é que tiña que volver porque non se arregla sin mí. E hoxe, o tipo que marchou comprar tabaco ou facer outras cousas que non quería facer contigo e volveu así, coa alma un pouco esfarrapada e díxoche, ninguén me acomoda a alma como a ti. E ti escoitáchelo, décheslle uns consellos e pensaches para ti é que tiña que volver porque ninguén o coida como a min. E isto chamámoslle amor. Porque a min si me pasou e pensei, que me está dicindo este paisano? Estáme dicindo que estuvo por aí facendo sabe Dios que? Eu si que o souben co tempo. E agora ven aquí cos problemas, ca roupa suxa, para que eu lle acomode un pouco esa cousa emocional. E quéremo vender como a que me está pondo un valor. O que me queres é vir usar outra vez. Queres vir facer un uso emocional de min. É ou non é? É difícil facer esta lectura. É moi difícil. É fácil sinalar que un home non colabora na casa, que non atende do seu, que non pon a lavadora, que non estende a roupa, que nunca fai de comer. Pero estas cousas
darte conta, non? De que un home non está coidando ese fogar emocional, non está aportando nada, é máis difícil de sinalar. Mas eu conseguín facer esa lectura. E esta cousa que diste, a min algo non me cadra. Moi sensible, moi deconstruído, pero chega un punto que hai algo que non che cadra. E a min isto levoume moitos anos pensalo, Tuven que pensar conversas que tiven, cousas que pasaron e dicir: amiguiño, o machismo de sempre, pero agora así, cunha capiña de discurso bonito. É o de sempre. É o de sempre. É o machismo e a misoxinia de sempre adaptada aos tempos. E hai mulleres que non é que non os queiramos coidar, que eu non teño ningún problema en coidar dun home se me elixe está comigo. É que nós tamén queremos que nos coiden. O feminismo non pelexa co amor. Pelexa coa desigualdade. Tamén coa desigualdade emocional. Por suposto que sí. Non é que non queiramos coidar, é que queremos que eles coiden. De todo. E tamén de nós. Non é que non sexamos fortes, valentes, é que somos humanas. E precisamos que nos coiden. E, por suposto, queremos que ali onde coidamos isto nos veña de volta. Demasiado pedir, eu digo que non. Eu digo que non. E se non, pois, iso. E se non, é que ti coidesme moi... Mira, vai á psicóloga, sabes? Vai á psicóloga, a ela pagas. E se non a min, pois, como di a copla, amor con amor se paga. E coidados, con coidados se pagan, que para iso o amor son coidados. E se non, pois, outra cousa. Mulleres rebeldes? Pois seremos.